Mira, mira que carallo. Onde viñemos a dar? A 3.500 metros sobre o nivel do mar. No ecuador do proxecto, achegámonos un pouco máis ao Trópico de Cáncer e no mesmo mes do horóscopo no que Florencio chegou a México, aprendemos da súa vida na Nova Galicia. Retomamos a historia naquel buque de transporte de gando do segundo episodio, o Ipanema, chegando ás costas de Veracruz polo día do San Fermín. Repasamos as vocacións múltiples do autor que, sen deixar de lado o seu compromiso social e poético, construe unha vida e proxecto familiar a 3.500 metros sobre o nivel do mar. Xullo de 1939, case 4 anos despois do comezo dunha viaxe que nacera para ser temporal. Os que viaxaban no Ipanema estaban convencidos de que o franquismo sería un réxime curto, un lapso na historia. E a súa chegada no porto, as agrupacións sindicais da cidade e representantes das organizacións españolas no exilio agardaban polos exiliados. Coa vida ás costas, repartíronse entre os que quedaron nun pendello acondicionado no porto e os que durmiron nun barco español, tamén varado no porto. Os menos, como no caso de Florencio, durmiron en hotéis ou pensións. O noso protagonista marchou os días á capital mexicana, onde, como apunta Ricardo Gurrerán, parou nun refuxio para exiliados da Guerra Civil Española. Finalmente, Florencio alugou unha pequena peza na rúa Perú da capital, coincidindo o nome coa que fora a súa residencia durante as súas estadías en Valladolid. Con 36 anos e por mediación dun coñecido, Florencio consigue traballo como delegado territorial en Toluca, no Estado de México. De novo citando a Gurriarán, o labor nas mans de Florencio consistía en organizar explotacións colectivas onde traballaban familias de refuxados e resolver os problemas que podían xurdir, mediando entre as autoridades e as partes. 6 meses despois, medio ano máis tarde, Florencio deixaría este traballo. E deste lembrase tamén, anos máis tardes, a súa dona Celia, que falaba da afición de Florencio polos restaurantes chineses, onde comía por 25 centavos co seu amigo Martín Iglesias. Entre eles, intercambiaban a carne polas verduras, sendo Iglesias o vegetariano dos dous. A sonada comida chinesa na comunidade galega, asequible e saciante, era ben coñecida, como deixou Florencio documentado nun dos seus poemas. De igual forma, Florencio escribe aquilo de Mira que carallo onde viñemos a dar, a 3.500 metros sobre o nivel do mar, que como suliña o galeguista valdeorrés Xosé Gaioso, viñeron a ser como a sintonía dos emigrados en México, que os cantaban en todas as súas reunións. Sobre este poema deixamos a advertencia, como tamén se fixo no Limiar de Cantarenas, de que o autor decide estirar un pouco a realidade, engadíndolle aproximadamente 1.300 metros extra a ese nivel do mar. Malia todo, importante lembrar que a cidade de México está a máis de 100 metros por riba da altitude máxima rexistrada na nosa pena trevinca. E Florencio participaba activamente do tecido social que vertebraba as accións políticas do exilio republicano e galeguista. A política está en todas partes, poderíamos dicir, e mesmo tamén, incluso, nas carpas café da capital. Nelas, ata o mesmo Cantinflas, actuando para un público de exiliados, afirmou que naquela sala estaban os españois que dirixían o seu país a distancia. Como podemos saber grazas ao traballo de campo, de novo de Ricardo Gurriarán, a través desta anécdota contada por Ramón Esturao.
Florencio tamén practicaba a palabra. Falaba e conversaba de forma profesional e diaria nas tertulias, arrodeado de compañeiros cos que máis adiante traduciría textos, embarcaríase en diferentes proxectos editoriais e compartiría vida e preocupacións do exilio, intentando arrexar o mundo conversa a conversa. A situación dos exiliados en México distaba doutras experiencias latinoamericanas e isto era recoñecido nas súas conversas, coa referencia de Bos Aires como o principal guieiro e en menor medida Uruguai e Cuba. Con Castelao concentrando gran parte dos esforzos culturais e institucionais en Argentina, desde México o compromiso partía do recoñecemento desta situación particular e, como afirmaban no primeiro número de Saudade, revista de referencia na que colaborou Florencio, somos poucos e non dos millores, mais si esforzados, e non acougaremos na loita. Reivindicar a memoria destes homes e mulleres é un dos motivos do recoñecemento institucional que leva asociada a figura de Florencio Delgado Gurriarán neste ano 2022, suliñando o traballo do exilio mexicano, como sinala a Real Academia da Lingua, sendo, e citamos, referente obrigado da historia contemporánea de Galicia. Isto todo ten aínda máis sentido se pensamos que a propia Academia ten tamén parte da súa historia ao outro lado do mar, co órgano propulsor da mesma establecido en Cuba, o que demostra que esa idea de que a literatura galega é algo localizado e pouco internacional é máis unha trapallada que algo con base científica. Apenas uns anos atrás, 80 anos despois da chegada destes refuxados, desde outro lado do mar, os legisladores mexicanos homenaxean os exiliados españoles nos anos do presidente Lázaro Cárdenas, lembrando na distancia e cantando consignas como «Que vivan las migraciones» e «Que viva el México de los pueblos y las naciones». E isto xa é apunte propio. Non hai nada máis universal que a solidariedade. Precisamente, e inda que falaremos da poesía de Florencio neste tempo en próximos episodios, esta idea de achegamento entre nacións vai ata as súas letras, buscando precisamente xuntar o popular galego co popular mexicano, buscando imaxinar formas de vivir que non pasasen por asumir a brutalidade da distancia e a saudade da terra. Botando máis leño ao lume, as terras polas que Florencio viaxa son as mesmas bautizadas anteriormente como o Reino de Nova Galicia, cara ao ano 1540. Con capital en Compostela, vila que hoxe ten 17.000 habitantes e que responde ao nome de Coatlán na lingua do lugar, a coincidencia histórica posibilita unha conexión que va máis alá da experiencia do propio poeta. É a historia a que volve a unir, neste caso, polo vaivén do inmenso mar Atlántico, terras ben diferentes, pero irmás, no fondo. Lonxe queda a idea de que Fisterra delimita a xeografía coñecida. As cartas asinadas por Florencio mandan sempre saúdos desde Nova Galicia. Como comentamos, Florencio non se deixa colonizar pola pena. As paisaxes naturais mexicanas, de alto contraste, gardan pouca relación coa anacreóntica valdeorresa. Lonxe de quedar aturado nunha louvanza eterna terra, a decisión de tomar unha posición vital, poética e estética de resistencia e aprendizaxe é o que fai desta historia algo máis que unha simple paréntese no tempo nun país diferente. Da convivencia de culturas, da conexión e evolución entre comunidades, vanse tecendo as historias de vida atravesadas pola emigración accidentalizada, como no caso de Florencio. Tras unha vida de permanentes cambios de residencia, Florencio tiña xa práctica niso de vivir condicionado por ser o de fora, alá onde estivese. Con todo, nas cidades mexicanas, os máis de 20.000 refuxados españois recibidos con agarimo polas autoridades gubernamentais eran só unha pequena parte que se insertaba dentro da comunidade española e galega que previamente se instalara no país, de orixes coloniais e na que a emigración non era novidade. En palabras do crítico literario Francisco Martínez Bouzas, República Mexicana está repleta de gallegos y de gallegas que vivieron y viven en las tierras aztecas. La emigración gallega es, en efecto, un importante configurador tanto de la sociedad mexicana como de la gallega en el siglo XX. Todavía hoy existen comarcas enteras en Galicia, como las de Carballiño y O Ribeiro, con un alto grado de eclosión de mexicanos retornados temporalmente o de vacaciones, que en los meses veraniegos vienen a dar unha volta ou de paseo, identificados como diferentes del resto de la comunidad por su acriollada y colorista forma de vestir, hablar y comportarse,
por su presencia ostentosa, por el lucimiento de joyas de oro y por sus impresionantes aigas, que con los años cambiaron por los elegantes y europeos Mercedes-Benz, siguiendo los dictados de la moda y la evolución de usos sociales estudiados por Pierre Bourdieu en La distinción. A lombos do jet stream, os galegos de México non terminaban de pertencer a ningún lugar, ou quizáis pertencían a todos a vez, nesa Galiza infinda de elástica fronteira. Pero recuperemos a Martínez Bouza no seu análise da literatura sobre o exilio galego en México. Por otro lado, es innegable la impronta cultural de los gallegos en México. Desde la venta ambulante por abonos o plazos y la práctica de oficios como afiladores y paragüeros, los gallegos se reconvirtieron en comerciantes estables, fundaron mueblerías, cantinas, tiendas de abarrotes, regentaron baños públicos, crearon los primeros hoteles en ciudades como México DF o Guadalajara. Los galleguistas republicanos, huidos de la represión de la dictadura franquista, encontraron acogida fraternal y todas las facilidades para mantener viva, durante las décadas de la longa noite de pedra, la lengua autónoma y propia de Galicia. Figuras de la intelectualidad gallega exiliada, como los escritores Lorenzo Varela, Rafael Dieste, Florencio Delgado Gurriarán, Rogelio Rodríguez de Bretaña, Marcial Fernández, Luis Soto, Carlos Velo, el músico Jesús Val y Gay o el pintor Arturo Souto, coincidieron en el exilio mexicano con grandes escritores de la cultura española, tales como Luis Cernuda, Juan Larrea o León Felipe. Deixando atrás o oficio anterior na coordinación da axuda aos refuxados, Florencia asume multitude de traballos de diferente índole, vendendo aceites, fertilizantes, xamóns e mesmo pólizas de seguros. E pensando na transitoriedade da súa estadía forzosa no país, Florencio nunca fai por convalidar o seu título de abogado, quizáis por unha falta de confianza nas súas capacidades ou quizáis, quen sabe, por puro desexo. Traballa igualmente como representante da empresa téxtil Boston Sweater e intentará tamén, e sen éxito, vender produtos típicos de Valdeorras, viño e augardente, e tamén produtos galegos en xeral, atopando nada máis que trabas administrativas e problemas burocráticos. Quizáis, a máis célebre de todas as experiencias co traballo sexa a de vendedor de zapatos, etapa da súa vida laboral na que visitaba as tendas de zapatos ofrecéndolles a súa mercancía. Como lembraba anos máis tarde Elixo Rodríguez e tal e como se atopa recollido na biografía feita por Gurriarán, Florencio non destacaba pola súa destreza ao vender. Dicían del que precisamente era moi mal vendedor, que incluso daba risa. Dicíanlles dos zapatos que eran caros e de mala calidade, e el asentía. Por outro lado, foron os mesmos zapatos que non atinaba a vender os que levaron o noso protagonista a coñecer a que sería o amor da súa vida. Celia era o seu nome e nacera en Cuernavaca, en México, filla de emigrantes galegos. Vivira na Coruña desde cativa e ata 1939, que sería o ano no que volvería a México. Na súa memoria e na dos seus fillos narramos hoxe esta historia, con Celia e Florencio por fin xuntos. Coas conviccións claras, Florencio pediu a man de Celia aos seus pais axiña, preocupado pola diferencia de idade de 15 anos entre os dous. Casaron sen perder o tempo, despois de breves meses de noivado, en xullo do ano 1944. Entrevistado por La Voz, un dos seus netos lembra como os amigos do seu pai equiparábano con Cary Grant, un galán, sempre da man de Celia, camiñando xuntos, namorados. Na década que sigue terían 5 fillos, contribuindo á constelación familiar debuxadas polas árbores xenealóxicas de cada lado da familia, e continuando a estirpe con Florencio, Chela, Maruxa Hildara, Lucio Antonio e Carmiña, por orde de nacemento. E sen ir necesariamente estes episodios sobre a súa vinculación política no exilio, tema que teremos tempo de abordar en futuros episodios, a súa militancia no Partido Galeguista no novo contexto mexicano desemboca na participación do Consello de Galiza en México, o que propicia á vez un encontro xantar na casa de Florencio o que asisten
Alonso Ríos, Castelao e Cabanillas Fillo entre os convidados. Florencio fai de anfitrión, guiando os hóspedes polas rúas da cidade. Quen sabe se desta vez para comer tamén comida chinesa de novo por 25 centavos. A visita viña co motivo da celebración das Cortes Republicanas no exilio en 1945. E mentres todos estes actos ocorren na capital, a familia crece e aos 5 anos de casar Florencio entra a traballar nos laboratorios de Queralt-Mir, no que sería o seu traballo definitivo do país, e no que pasaría 20 anos dos case 50 que botou no país americano. De novo bebendo das diferentes biobibliografías mencionadas, Florencio entra na empresa a traballar como axente no Distrito Federal, para despois traballar en Guadalajara, onde chegaría a ser xerente divisional. Compaxinaría o traballo nesta empresa de produtos farmacéuticos co resto das súas responsabilidades persoais, culturais e políticas, entendendo co tempo a imposibilidade de volver no longo prazo e desbotando a idea de retornar coa xubilación, xa que a familia, moi o seu pesar, estaba asentada en México. Con todo, e recollendo dito en anteriores entregas, Florencio será quen de volver a visitar a terra propia, convertido xa en visitante temporal. Centímetro a centímetro vaise tecendo a súa historia persoal, sendo descrito nas antoloxías publicadas no tardofranquismo da seguinte forma. Vive lonxe da súa terra, en canto a presencia material. O vaivén dos acontecementos arrasadores da vontade persoal, no que se refire ao solar onde apousentar o fardel da vida, levaron a México. Trocou Galicia por Nueva Galicia, Estado de Jalisco, e mora na capital, Guadalajara. Despois da capital federal e Monterrey, a cidade máis populosa daquela república hispánica. Ali fixo o poeta de bebedeira o seu niño familiar, casando cunha galega residente tamén naquela alonxada terra. Un niño no que xa gorxean 4 paxariños, que todas as noites soñan coa terra velida, nutridora dos sonos dos seus pais. Detrás destas cálidas palabras, teoriza Gurriarán que han de estar ou Paz Andrade ou Del Riego. Do texto orixinal, de 1970, sorprenden a escolleita dos termos, esquivando con presteza a censura franquista, a mesma que perseguía a Florencio cada vez que mandaba unha postal ou redactaba unha carta, sendo consciente de que serían abertas todas e cada unha e examinadas polas autoridades da ditadura. Neste caso temos o mesmo problema que cos 1300 metros sobre o nivel do mar extra que aparecían naquel poema sobre Florencio. O que escribe, pois tamén exaxera un pouquiño a realidade, falando duns supostos paxeriños que, no caso máis recente, estaban xa en idade de celebrar as súas hipotéticas quinceañeras, e noutras coordenadas culturais, pois a conquistar esa simbólica madurez. Pero bueno, que sería tamén, vos digo, da lírica sen un pouco de fantasía, sen poder decorar. Esta, pois, era unha radiografía persoal detrás dunha vida que en moitas ocasións só é narrada en termos de prestixio cultural ou labor institucional, pero que discorre nun segundo plano, no fondo, en silencio, con igual protagonismo. Nos mesmos anos nos que o noso poeta traballaba vendendo produtos farmacéuticos e moi probablemente asistindo a funcións de fin de curso, tamén seguía a escribir. E non queremos desmerecer ningún destos aspectos, publicando Galicia infinda, a súa obra máis recoñecida, e O soño do guieiro, a súa última peza, traducindo tamén poesía do francés e inglés ao galego, asistindo na coordinación editorial de Saudade e Vieiros, e involucrándose de forma activa nas accións políticas ata os seus últimos días. Precisamente, entre todas esas iniciativas, Florencio xoga un rol fundamental na dinamización e organización da primeira xornada do Día das Letras Galegas, conmemorando o centenario dos cantares gallegos de Rosalía de Castro. Pelexas políticas aparte, quen diría que 59 anos máis tarde sería Florencio o autor homenaxeado? Florencio ten tempo a visitar tanto a España preconstitucional como a España democrática.
tendo no espazo de tempo entre as dúas visitas un primeiro infarto. Tras este, a saúde de Florencio era xa un aspecto a ter en conta antes de planificar calquera viaxe transoceánica. De feito, a súa saúde sería o motivo polo cal cancelaría a asistencia ao Congreso de Castelao a ser celebrado en Santiago de Compostela no ano 1986. Días máis tarde desta cancelación, padece o que sería o seu segundo infarto, cando paraba pola casa dunha das súas fillas en California. Mirando a década de separación entre cada infarto, Florencio miraba o calendario e o futuro e pedíalle a Deus poder coñecer o novo milenio. Anos antes, preocupouse de arranxar as concrecións do que sería o seu viaxe material e espiritual ao teu lugar de descanso eterno, e tras confirmar co clero comarcal, apalabraba ser incinerado para o posterior traslado ao panteón familiar en Córgomo. Florencio iría á audiencia de San Pedro tras un terceiro infarto finando o 14 de maio do ano 1987. O destino fixo que 35 anos máis tarde e xusto na semana da grabación deste capítulo, Celia, a súa compañeira, camiñe por fin con el. Chegamos a fin desta sexta entrega do podcast, intentando debuxar unha imaxe desa vida persoal de Florencio nos anos mexicanos. O mes que ven, vémonos o 31 de xullo, para seguir nesas paisaxes da Nova Galicia mexicana e falando xa en profundidade da creación artística dos anos do exilio.